Estaba un labrador sachando na súa pequena horta unha tarde calquera, e mentre sachaba, lamentábase en voz alta. «Que ruiña, que mala terra, non vale a suor que me arrinca, é mala e é pobre». Entón, unha voz sostida no aire dixo: «Queres máis?». O labrador espantouse. Non soubo se eran os seus propios pensamentos que soaban con forza na súa cabeza ou se o estaba a enganar o son de algún paxaro. «Como teño os miolos!», rosmou rascando a fronte. Pero entón volveu a escoitar: «Digo que se queres máis». Entón o labrador virou e ás súas costas viu unha personaxe algo extraña. Un cabaleiro ben parecido, vestido elegante e cun sorriso raro nos beizos. «Escoitei os teus lamentos», dixo o cabaleiro. «Ai, señor, pode ser», contestou o labrador. «Ás veces de tanto pensar un, acaba xa por falar só, sen decatarse. Di vostede que se quer máis terra. E que me vai dar, porque eu por querer?». «Eu poido darcha», contestou aquel cabaleiro. O labrador pareceulle que estaba a burlarse del. Mirou no desguello e colleu de novo o sacho para continuar a súa labor. Pero o cabaleiro insistiu: «Poido darche tanta terra como queiras». «Ja, a ver logo, é que teño que facer?», preguntou con sorna. «Correr». «Correr?». «Sí, tens que correr o máis rápido que poidas. Toda a terra a que chegues na túa carreira será a túa». O labrador non podía pensar con claridade, porque a mirada penetrante daquel home detiña os seus pensamentos. Así que pechou os ollos con forza para escapar daquela face. Pero na súa mente comezaron a aparecer fermosos vales, bosques, hortos preñados de froita, trigais e moita, moita, moita terra, a cada paso máis fecunda e escura e mansa o arado, tal e como ela quería, tal e como ela soñaba. «Con un pouco chegará», díxose. E sen pensalo, botou a correr ata chegar ao pico dun outeiro. «Xa teño abondo». Pero do outro lado do outeiro, aló embaixo, verdeaban prados e brillaba un regato baixo o sol. E díxose: «Pois ata o regato». Baixou correndo, chegou ao regato, e do outro lado viu unhas vacas fermosísimas de ubres ben cheas que pacían mansamente. E dixo: «Veña, un pouco máis, que me fan falta unhas vacas». Ao chegar ás vacas, viu uns montes de grandes castaños. E díxose: «Un pouco máis». Na súa carreira a través dos montes, fíxose de noite, pero el continuou sen espantarse polos sons das aves nocturnas, dos raposos e dos lobos. Ao amencer, atopábase nun chao, unha terra espida que aínda non lle pertencía, e continuou a través dela. Logo, entroulle fame e buscou algunhas raíces comestibles antes de continuar. Cara ao mediodía, atopou uns xardíns cheos de froita e atravesounos na súa carreira. Suaba, estaba cuberto de terra e pó. Sentía xa o cansancio, pero non se detivo. Subiu outeiros, cruzou novos regatos, atravesou silveiras e saltou toxizas. A súa roupa estaba rota e esfiañada. Un día, contra o anoitecer, sentiu que xa non podía máis. Detívose un momento para coller alento e sentiu que aquela terra na que estaba lle parecía familiar. Efectivamente, chegara de novo ao punto de partida. Alí agardaba o cabaleiro estomballado na erva. «Home, por fin chegaches!», dixo mentre se erguía. «Que tal che foi a túa viaxe?». E inexplicablemente, os ollos do labrador enchéronse de bágoas pensando na súa infancia e non puido pronunciar unha soa palabra. «Deches unha volta ben grande», dixo. «Pero mira, eu tampouco perdín o tempo», dixo sinalando un buraco alongado no chan. O labrador preguntou: «Que é isto?». E aquel cabaleiro con sorna respostoulle: «Isto, toda a terra que precisas». Nada máis escoitar estas palabras, o labrador caeu dentro do buraco e dun golpe, coa punta da súa a, o demo cubriu-no de terra e esvaeceu no aire.
E ti? Canta terra precisas?